Preparado, Alex? Sí, sempre. Pregunta o teu homónimo, Alex Piñón. Que xogador galego crees que encasaría nun Racing de segunda? Pampín, Alende, Ferreiro, Juan Carlos Carreira. Bueno, eu creo que eses son nomes varios que podrían encaixar perfectamente. Toda esa lista de nomes que dá, eu creo que serían fichaxes interesantes para o Racing de Ferrol. Eu creo que un que lle gustaría a moita xente que tamén podría estar nesa lista é o regreso de Dani Rodríguez, que ademais tamén está cheando moito en redes sociais co Racing. Eu penso que sería un regreso moi desexado pola xente. Roi da Costa, que porcentaxe lle poñedes ao Depor na semifinal contra o Castellón? Falando de favorito, vedes a Trilli titular ou Antoñito? Que dis, Alex? Bueno, sobre iso eu particularmente para esa eliminatoria eu creo que o Depor parte como favorito e tería un 60%, e logo na banda dereita é certo que Rubén de la Barrera nestas últimas xornadas optou por Trilli, pero penso que polo momento no que está, que creo que tamén está algo falto de rodaxe ao final, tivo moito tempo parado e está todavía un pouco reintegrándose nese tipo de dinámica, probablemente opte por Antoñito nun escenario de eliminatoria, pero eu penso que tamén cabe a posibilidade de que perfectamente poda poñer a Trilli e sega confiando en él porque bueno, xa vimos que confiar en él. Néstor, dicía Néstor Fernández, a día de hoxe, se non hai baixas importantes, que posicións debería reforzar o Racing para a segunda? Eu creo que as dúas posicións que máis debe revisar para esta segunda división a día de hoxe seguramente sexan os laterais e a punta de lanza, sobre todo pensando en que Joselu non vai estar o ano que ven, e penso que son posicións nas que poden ter maior potencial do que teñen agora mesmo. Pregunta Tincho, darías a oportunidade a Carballal de continuar a tempada que ven en caso de que o Celta se manteña en primeira? Eu particularmente sí, creo que é moi preocupante moitas das cousas que estamos a ver neste final de temporada, pero eu creo que tamén Carballal, sobre todo no treito bo de temporada, mosou cousas interesantes e penso que a longo plazo pode ser unha boa aposta por parte do equipo. Pregunta Aranchabat, que che parece este 11 domingo? Macai, Antoñito La Peña, Pablo Lebedenco, Villares, Bergantiños, Lucas Soriano, Jeremías Benson. Pareceme un once factible e eu penso que tampouco variará moito no caso de que varíe do que veremos este fin de semana. Igual no medio campo o tema de Bergantiños, Sisi Gómez, pero creo que apunta coa falta de Quiles probablemente se xa ese Max Svensson Lucas. O resto de pezas pois penso que seguramente serán esas. O Lorenzo Rodríguez, boas Alex, dame motivos para creer que nos salvamos. Imagino que pregunta polo Celta. Home, os motivos a nivel numérico xa hai equipos que teñen menos puntos que o Celta, poden perder todos, esos son motivos matemáticos, e logo motivos pois extra matemáticos. Eu penso que bueno, sobre todo o regreso de Aspas a un mellor momento de forma pode ser unha razón importante a que suxeitarse dende logo pensando nese encontro de fin de semana. A ver, chego a seira de preguntas todas de Alba, todas sobre o Depor. Porra para o Depor Castellón. Eu digo 2-0 na ida. Xogadores que para ti teñen que ser titulares indiscutibles ante o Castellón. Lucas Pérez, Macai, Pablo Martínez, seguramente, non sei. Eu creo que eses tres seguro. Logo o resto deixame máis dúbidas, eu penso que sí, Villares tamén. Como viches os nosos no partido fora a casa en Pontevedra? Notaches melloría ou o mesmo de sempre? Bueno, eu creo que sobre todo no segundo tempo veuse un Depor que intentou empurrar, tamén coa entrada de Quiles, coa entrada de xogadores importantes, fixo un bo treito sobre todo de partido neste final, pero o certo é que o resultado non foi máis alá dun empate. O primeiro tempo sí que ten moitas dinámicas, que ten un pouco desas sensacións que estábamos a ver por fora da casa. Eu penso que ese segundo tempo sí que pode darte a ilusionarse, que vimos un Deportivo con cousas máis interesantes que noutras vistas. Dende o teu punto de vista, quen poñerías ante a falta de Quiles? Eu creo que Svensson en punta e deixando a Lucas con máis liberdade por detrás del. Medio centro con Alex ou con Isi? Eu aquí teño que ir con Alex sempre, xogándose algo importante. Eu creo que Bergantiños é unha figura importante para iso tamén. Se tiveses que elegir entre que xogue Trillo ou Antoñito, con cal te quedas? Eu aquí iría con Trilli tamén, pero penso que Antoñito pode ser perfectamente o titular este fin de semana, como digo. Agora é Solio que pregunta, Rix Parto, ves a Luis Chacón con posibilidades de ser xogador de primeira división? Bueno, eu creo que dende logo é un rapaz que sempre
traballou moito, que sempre con moita humildade, ten talento, dende logo, está a ser un xogador, eu penso que nesa segunda volta, sobre todo no treito final da temporada do Racing de Ferrol, dos máis importantes do equipo para obter o ascenso. Eu penso que pode ser un xogador que, quen sabe, onde pode chegar, porque todavía é moi novo, todavía está, como quen di, nacendo no fútbol profesional, tendo esa explosión, pode ser perfectamente. A día de hoxe hai que velo todavía en segunda, penso eu, todavía é cedo para adiviñar o potencial de Luís Chacón, pero eu creo que un xogador que dende logo hai que ter apuntado no panorama galego, porque ten moito que dicir. Dos partidos vistos, agora outra vez Alba sobre o Depor, ata ahora na casa de outro visitante coa novidade da titularidade de debut de Mella e a titularidade de Jeremai. Como dirías que está gestionando Rubén os partidos, Rubén de la Barrera? Bueno, eu creo que está a ser un equipo máis vertical en moitas intencións, en liñas xerais. Penso que é un equipo que a hora de finalizar xogada custalle menos que Óscar Cano en moitos partidos, sobre todo de visitante. Eu creo que nese segundo tempo foi moito máis vertical do que víramos outras veces con Cano. Eu penso que ten moito que ver, por exemplo, coa xestión que está a facer no caso das posicións de banda, con Jeremai, con Mella, con ese tipo de xogador máis exterior. Bueno, dende logo creo que tamén importante, unha das cousas máis reseñables é que entonces pois xente identifícase moito por esa inclusión de canteiráns e de xogadores que non están a ter tanta presenza, así que penso que dende ese punto de vista é unha xestión intelixente, unha xestión que ilusionou a xente e que xerou dende logo un bo ambiente de cara a este playoff que era algo básico. Miguel Gil pregunta: pensas como a min que o partido domingo para que xoguen Solari e Cervi polo seu carácter para este tipo de partidos? Salvámonos? Bueno, eu creo que aquí, máis aló de carácteres, hai que pensar nos rendementos e nos picos de forma. A min, dende logo, non me estranaría ver quizáis a inclusión de Servi. A de Solari sí que me estranaría un pouco máis, porque penso que xa leva bastante tempo sen xogar e sería unha titularidade que lle pilla un pouco de súpeto, pero a de Cervi non me sorprendería, por exemplo. Eu creo igualmente que non prima iso, pero sí que poden ser xogadores importantes e interesantes a ter en conta durante ese fin de semana, precisamente polo que comenta. Tamén pregunta por aquí Miguel Ángel Pequeño, que mandou o Celta deportivamente unha desfeita. A quen ficharías como adestrador e como director deportivo? Isto complicado. Eu como adestrador, se non está Carballal, gustaríame Rubén Albés. Penso que é un dos nomes que moita xente ten na mente e que me gustaría ver. E logo de director deportivo, pois non sei, tamén hai moitos nomes interesantes. Dende logo, un que está libre agora, que fixo un gran traballo polo menos no seu momento no Leeds, Víctor Horta, pero bueno, creo que tamén está a barallar outro tipo de ofertas a día de hoxe. O español, creo que é o último que ofertou por Víctor Horta. Dicían que lle ofertou a Víctor Horta a ser director deportivo. Boa relación con Antonio Chávez tamén. Víctor Horta, sí, lo hace moi ben con Chávez, é certo. Sí, moi boa. Pois, quen sabe.